Sí, escoítase, sí. Bueno, vamos a ver. En primer lugar, teño que darle gracias a Carlos e aos organizadores por invitarme a presentar a Carlos, a Paco. Hasta que, non sei se te acordas ti, no ano 2000 ou 2000 algo, houve unha xornada da Sociedade para a Defensa da Sanidade Pública Pontevedra e atopámonos ali. E despois pasaron outros 12 ou 14 ou 15 anos, ou 18 ou 19, e volvimos a toparnos xa en Modepen, no movimento no movimento de pensionistas, no movimento galego de pensionistas, non? Isto xa agora, pois, no 2000, eu entrei no 2019 ou por aí, que en Ribadeo formouse un grupo un pouco antes, pero eu entrei un pouco despois, empezamos a participar en xuntanzas telemáticas e depois xa en manifestacións, en fin, nos congresos de Modepen. E agora, pois xa, este último ano, en Esgadez, non? No que Paco xoga un papel moi importante. Bueno, durante todos estes anos, pois ele traballou como epidemiólogo, xubilouse xa sendo xefe de servicio de epidemioloxía en Pontevedra, colaborou moi estreitamente con a CIGA e con a Asociación para a Defensa da Sanidade Pública, non? En fin, tuvo unha actividade, bueno, pois, sindical, política, en fin, moi importante que, lóxicamente, pois, hai que reseñar, non? De todas maneiras, o que lle vou dedicar 2 minutiños é a falar un pouco de Esgadez, non? E do papel de Paco en Esgadez, é dicir, o terreo dos servizos sociais e de organizar movimentos nos servizos sociais. Moitos de vosotros teredes algunha experiencia personal ou familiar ou organizativa. É moi difícil, é moi duro. Eu levo en Ribadeo por lo menos 10 anos intentando formar algún grupo en relación con os servizos sociais e é moi difícil. Por qué? Porque tanto o personal sanitario, o personal asistencial como todo o personal que forma parte dos servicios, como os usuarios e as familias están nunha situación moi dependente, moi difícil, moi comprometida, é dicir, moi presionados, non? Entón, é un terreno moi duro. Entón, el e un grupo de xente, que eu tamén participo, pero máis desde máis lonxe, non? Porque é un grupo que está máis ali no centro de Galicia, no sur, pois están facendo un traballo moi importante para formar esta organización de Esgadez, non? A asociación, teño por aquí apuntado o nombre inteiro porque despois non me acordo, Asociación Galega de Defensa do Sistema Público de Dependencia e Discapacidade. Un traballo que require, pois, moitos contactos, un estudo de estatutos, é dicir, enfrentarse con moitas sensibilidades, con xentes con intereses moi dispersos, e hai que facer, pois, un traballo moi fino para conseguir xuntar a toda esa xente, e estáse conseguindo, estáno facendo. Despois aí, a parte das horas e do tempo que lle dedica Paco, hai un capítulo moi importante que non me podo estender porque non procede, pero que por lo menos comentarlo, destacalo. A cualificación profesional e científica que ten é moi importante, porque claro, traballar 40 anos en epidemioloxía e además acabar de xefe de servicio dache obviamente pois unha formación e un peso profesional moi forte. Entón dedícalle a eso un gran traballo e iso dalle á propia organización un peso e unha solidez e un impacto social e un impacto, digamos, nos ámbitos políticos, sindicais, sociais de Galicia moi que se nota, que se percibe, ou seja, a xente fala de Esgadez con consideración, con respecto, con certa admiración. Por que? En gran parte por o traballo de moitos, pero en gran parte tamén por os traballos e as publicacións de Paco, que tenen unha solvencia e que tenen un impacto que non é cuantificable como os métodos que hai agora, pero que os que estamos no hallo vémolo, non? Entón eu quero destacar iso porque iso é unha aportación sensible en Galicia. Hai que ter en conta que hai 2 anos en Galicia, prácticamente no resto do Estado, non había ninguna organización, aparte de que houvese algunha actividade, algún grupo sindical ou que houvese algunha
actividade de algún grupo familiar que había no sur de Galicia, pero non había ninguna organización que fose capaz de levar uns debates, unha capacidade de estructurar a moita xente, non? A bastante xente, non? E despois de participar en movilizacións de unha maneira, digamos, xa colectiva, non? Entón, bueno, pois este traballo que está facendo un grupo de persoas na directiva, pois unha das persoas máis activas que están na máis persoa máis solidez é Paco, bueno, pois convén que se sepa, que se diga para que seipades a parte do que vos diga el, isto que vos digo eu. Moitas gracias desa palabra. Moi ben. Ben, non sei se me escoita así vez. Eu esta mañán amanecí ca voz tomada. Estou incubando unha farinxitis. Por ahora pasa por unha etapa vírica e probablemente se complica a batería non tardando e tal, pero bueno, e iso me vai ir quitando voz progresivamente. Pero se me escoita ben, desde aí atrás, pois entonces mellor, entonces deixa aí que utilizo, entonces falo a capela, que me resulta máis cómodo. Ben, graciñas por vir a escoitar e a participar neste acto. Evaristo é un bello querido amigo dai moitísimos anos tal. Eu proveño do mundo da sanidade, eu fui un socio fundador da Asociación en Defensa da Sanidade Pública de Galicia e de unha cosa que está tendo un éxito relativamente importante como é SOS Sanidade Pública. Só Sanidade Pública conseguiu algo importantísimo, que é unir todas as sensibilidades situados ao marxen do PP, esa é a realidade, que queremos un sistema público de sanidade. Ben, eu logo participei activamente no Movimento de Defensa das Pensións, no MODEPEN e tal, e empezamos a darnos conta dun tema claro. Aquí hai para xente que temos que cumplimos anos, hai tres problemas fundamentais que nos afectan moi directamente. Ter unhas pensións adecuadas e non permitir que nos nas devalúen, a defensa de que todos os anos a pensión se ten que incrementar de acordo co incremento do coste da vida. As pensións son un elemento clave. O segundo, unha boa sanidade pública. E a terceira é un sistema de dependencia e discapacidade en condicións. E estes dous últimos temas, así como no tema das pensións, bueno, vamos batallando e despois de mobilizar, acordaros das movilizacións enormes do ano 18 e tal, onde hubo centos de miles de persoas, conseguimos que os gobernos se comprometeran a manter o incremento das pensións de acordo co incremento do coste da vida e gracias a eso as pensións van subindo, menos do que deberían, pero van subindo tal. Nestos outros dos temas da sanidade pública e da dependencia, a verdade é que o tema está moito máis complicado. O avance da privatización no sistema público de saúde é bastante imparable, desgraciadamente, o sea, sigue medrando, e no tema da dependencia e da discapacidade, o tema está complicado, porque nunca chegou a haber un sistema. O Sergas ten presencia en todo o país, ou se está deteriorando, pero ten unha estrutura, logo veremos que ten unha estrutura e, bueno, resolve moitísimos problemas da saúde da población. No tema da dependencia, o problema é bastante máis complicado. Ben, me estou enrollado antes de empezar e iso non é bo. Entón, por certo, eu non vos quero soltar un coñazo malallo, o sea, eu vou ir falando e se alguén queredes facer preguntas curtas para tal, non teñades ningún problema en interrumpirme, que a mí non me parece mal en absoluto facelo, vale? Ben, un par de conceptos rápidos. Cando falamos de dependencia, de que estamos a falar? Cando falamos de dependencia, unha persona dependente é aquela que precisa do apoio de outra persoa para as actividades básicas da vida diaria, como pode ser ou ben a higiene, ou ben pode ser ir ao banco, as instrumentais, as básicas e as instrumentais, non? Entón, a necesidade de axuda de outra persona o que caracteriza a dependencia. Vale,
Por outro lado, unha serie de conceptos relacionados. Por exemplo, o concepto de incapacidade, que é un concepto do marco laboral. Unha persona pode ter un problema, un accidente laboral, unha enfermedade profesional, e é un tema do laboral. Vale, entón, por un lado, dependencia de outra persoa, e por outra banda está, bueno, vamos a falar primeiro de dependencia. Perdonar que non ve, en Galicia hai 93 a datos, isto é do, perdón, que todavía este punteiro non va a ser, a 31 de 12 de 2025, en Galicia hai 93.660 persoas, o 3,5 da población galega que ten recoñecida a dependencia. Vale? É un porcentaxe, o 3,5 da población galega realmente importante. E ten, esas 93.000 persoas hai un total de 148.000 prestacións, que dá 1,5 prestacións, porque unha persona pode ter varias prestacións ao tempo. Sabedes que iso fora prohibido cando chegou o PP ao goberno, a simultaneidade de prestacións, pero ahora recuperouse ese aspecto. Pero vamos, a cifra de persoas dependentes en Galicia é relativamente importante. Ben, hai unha serie de servicios que é o que oferta o SAD, o Sistema para a Autonomía e Atención á Dependencia. O SAD, este sistema ofrece servicios ou prestacións económicas. Que servicios existen? E xa vos direi de entrada que o importante son os servicios. Nos apostamos claramente polos servicios, que é o que é máis importante, que non é exactamente a política da Xunta en estes momentos. Entón, hai un servicio de prevención e promoción, por exemplo, para identificar os factores de risco de dependencia e de fragilidade, servicios de rehabilitación, logopedia, terapia ocupacional, etc. Logo, hai un servicio de teleasistencia, hai servicios de atención domiciliario, de atención no fogar, centros de día e residencias, o sistema de atención residencial. Vale? E logo están as prestacións económicas, que son, hai tres tipos fundamentais, que son as prestacións económicas vinculadas ao servicio, o que se chamaba cheque asistencial. Te dan un diñeiro e como non hai plazas en a pública, te damos unha axuda que nunca rebasa os 500 euros. E, por exemplo, simplemente porque vos pagades unha idea, en Vigo unha residencia está por encima das 3.000 euros. Vale? Bueno, logo falamos deso con un poquinho máis de calma. Entón, por un lado están as prestacións económicas vinculadas ao servicio, que pode ser de atención no fogar, ou de residencial, ou de centro de día, as prestacións económicas por cuidados a... Claro, que teño medo de que isto pode ser dañino. Poñeros aquí abaixo, Carlos, que o mellor estades máis cómodos, digo eu, baixade para aquí diante, e que os vexo aí retortos. Despois de como estamos, encima teño que... Ben, a prestación económica por cuidados na contorna familiar, isto o bono do cuidador. A Xunta te dá un diñeiro e queda encantadiña de que ti lo acetes. Teóricamente te comprometes a cuidar na contorna familiar a xente, pero tamén unha maneira, logo veremos, de non ter que ofrecer servicios. E logo están a prestación económica de axuda persoal, que é un tema moi interesante, pero os dou solamente un exemplo, non podemos entrar aquí. En Galicia hai un total de 147, me parece, persoas con problemas que necesitan un asistente persoal. En Euskadi máis de 7.000. Algo raro pasa, non? Vale, máis de 7.000 e 147. Vale, estas son as prestacións que dá o sistema de dependencia. Ben, e por outra banda está o tema da discapacidade. E eu, a ver, a nosa asociación, nos levamos traballando o tema da dependencia anos. E empezamos a notar que o tema da dependencia está empezando a bollar, de estar sumerxido, que non salía desde os últimos anos, cada vez sale máis na prensa o tema da dependencia. Parecía que era un tema do que ninguén falaba, o sufrían as familias na casa cando tiñan un dependente e tal, pero que o tema non se falaba na opinión pública. E nos últimos tempos, sí, nos últimos 2 anos, cada vez se fala máis, pero da discapacidade non fala ninguén. E un dos obxectivos que non nos marcamos é facer abollar a problemática da discapacidade. Por iso vou intentar hoxe introducir algúns elementos tamén para que esta problemática da discapacidade, bueno, pois por lo menos vos empece a sonar, non? Entón, hai unha convención internacional sobre os dereitos das persoas
das persoas con discapacidade. E por discapacidade que entendemos? Unha persoa discapacitada é, por certo, que cada vez se fala máis de diversidade funcional, de discapacidade como aquilo, sabes que aquí hai unha evolución na nomenclatura e que ten que ser cada vez máis unha linguaxe inclusiva, e pasamos de falar de minusválidos, hai algunha organización que todavía se chega, Kogami, unha organización, unha federación de organizacións se chama Coordinadora Galega de Minusválidos, e eles jamás falan deso, é unha palabra que hoxe está non se debe de usar. Con discapacitados deberíamos de usar diversidade funcional, pero todavía está moi presente en toda a literatura científica e tal, está presente o concepto de discapacidade. Eu a vou utilizar, disculpademos se algún non a considera adecuada, con pleno conocimiento, pero todavía en todas as estadísticas e en toda a información que ten se sigue utilizando esta palabra. Cando falamos dunha persona con discapacidade, estamos falando dunha persona que teñen deficiencias físicas, mentales, intelectuais ou sensoriais a longo plazo e que, debido a esos problemas, ao interactuar con diversas barreiras que existen na sociedade, pode impedirlle a súa participación plena e efectiva na sociedade en igualdade de condicións coas demais persoas. Por un lado, persoas que teñen problemas físicos, mentales, etc., con unha cierta deficiencia, as barreras que pon a sociedade, e entón, en esa interactuación é onde aparece, o sea, o que se intenta superar en estos momentos é un modelo medicalizado. Os médicos somos terribles para eso, temos unha capacidade e afortunadamente hai outros profesionais, como son os traballadores sociais, que nos fan ver que o mundo, alén da bioloxía e tal, hai moitas máis, aparte das enfermedades humanas, entendes, hai todo un contexto social que xoga un papel moi importante, non? Entón, esta interacción entre a deficiencia e as barreiras que a sociedade pon é o que determina que unha persona pode ter unha discapacidade, podo ver moi mal, pero con unhas boas gafas sigo tendo unha discapacidade, vale? Podo solucionar. Todos os dependentes teñen discapacidade, pero non todos os discapacitados todos teñen dependencia, porque a dependencia se define porque necesitas a axuda de outra persoa. Me entendedes? Entendedes ben? Eu creo que iso reflite ben a diferencia entre esos dous conceptos. Ben, o recoñecemento da discapacidade, tanto para conseguir o recoñecemento da dependencia como a discapacidade, tens que pasar por unha avaliación. Hai unos equipos de evaluación da discapacidade e unos equipos de evaluación da dependencia e que fan unha evaluación do grado de dependencia ou del porcentaje de discapacidade, vale? Se fala de que a discapacidade está reconocida se tes máis dun 33% de discapacidade, vale? E iso, aquelas persoas a que se lles recoñece a discapacidade teñen unha serie de prestacións familiares, teñen beneficios fiscais, por exemplo, teñen un descenso no imposto do IRPF, na declaración da renda, baixa unha cifra de certa importancia, non? Teñen consigna a tarxeta de aparcamento para persoas con mobilidade reducida, teñen reducións no medio de transportes, hai unha serie de axudas, vale? Pero non hai un sistema montado como en el caso da dependencia, vale? Ben, a discapacidade esta sería a visión tradicional. Cando falábamos de integración, falábamos de situación como esta, xente discapacitada tenía o seu propio círculo e tal. En estos momentos o que se persigue é a plena inclusión das persoas con discapacidade en igualdade de condicións co resto da sociedade mediante políticas de inclusión. Eso é moi claro, por exemplo, nos colexios, a importancia de... E iso genera moitos problemas, todos sabedes os problemas, por exemplo, a inclusión de nenos con dificultades, con deficiencias das chamadas intelectuais de aprendizaxe, iso xenera moitos problemas, pero é imprescindible que se faga. Afortunadamente avanzamos en un camiño de buscar a plena inclusión. Ben, quantas persoas discapacitadas hai en Galicia? Mirad, en Galicia hai un total de 246.000 persoas con unha discapacidade reconocida, que teñen máis
máis dun 33% de recoñecemento, e foron evaluadas 353.000, o 9,1% da población galega, que son moita xente, o 9,1%, 250.000 persoas é moita xente que ten a discapacidade reconocida. Bueno, das persoas que teñen reconocida a discapacidade, un 18% teñen, ademais, recoñecida tamén a dependencia. Pero hai un número moi importante de xente con dependencia que non ten recoñecida a discapacidade e que debería de telo e viceversa, non? Ben, isto xa oímos, o 246.000 tal. Cando falamos de discapacidade, de que estamos a falar? Mirad, hai 5 tipos básicos nas estadísticas, estos son datos do Sergas, non? Destas 350.000 persoas diagnosticadas por cada tipo de discapacidade, nos encontramos que existe unha discapacidade física, a discapacidade motora, como pode ser casos de parálisis cerebral ou de dano cerebral adquirido, ou ben orgánica, das 1000 enfermedades. O sea, a discapacidade física pode ser motora ou pode ser orgánica, pois unha persona con un lupus, unha persona con unha enfermedade inflamatoria intestinal, unha persona pois que está con unha arteriopatía importante, etc. non? Entón, esta é a causa máis importante de discapacidade. 187.000 galegos, estes son datos de xaneiro do 24. Do 25, perdón, do 31 do 12 do 24, por tanto, podemos decir do 1 do 25. A mí me parece que 350.000 persoas son moitas persoas, e 187.000 persoas teñen unha discapacidade física. Discapacidade mental teñen, pois, casos con esquizofrenia, depresión, trastorno bipolar, trastornos obsesivos compulsivos, é a segunda causa de discapacidade en Galicia, 73.000 persoas. Discapacidade sensorial, problemas visuais ou de sordeira da linguaxe e tal, 52.000 persoas. Discapacidade intelectual ou do aprendizaxe, aproximadamente unas 37.000, con el síndrome de Down á cabeza, pero seguido de trastornos del espectro autista, del TOC, los trastornos obsesivos compulsivos. E logo hai un grupo amplio que se chama enfermedades raras, que son cuantitativamente moitas menos, que son unos 643. Mirade, se vedes que vos aburro con datos, é que son... A mí me parece que hai que ter datos para analizar a realidade, entonces, pero ao mellor os aburren. Se vedes que tal, me dicen, Paco, non seas pesado, non des tanto dato, que ao mellor non é necesario. Ben, en calquera caso, que saibades que en Galicia, a 31 do 12 de 2024, había, por lo tanto, o 1 de xaneiro de 2025, había 240.000 personas con 47.000 persoas con discapacidade recoñecida, de máis do 33%, e 350.000 discapacidades diagnosticadas. O sea, pode ter unha discapacidade visual e a vez unha física. Vale? Ben, por certo, vos lo digo porque me parece unha... Pois non sei que pasou, no 17 non sei que pasou. Pero está ben que me pasou. É un caso curioso, despois baixa... 4,6. Claro, igual sei Aí que... estaba por encima de España. Empezou coincidiu un medre das plazas en Galicia e un descenso. A verdad, e fíjate que aquí, a ver, temos moitísima, así como existe moita información sobre o sistema de dependencia, o Inserso publica un informe mensual con moitísima información. Quen quera coñecer a fondo o sistema de dependencia, hai un fondo documental e un fondo estadístico importante de tal, pero no tema de discapacidade hai moitísima menos información. E por outra banda, a ver, nós vimos que discapacidade e dependencia estaban moi relacionadas e decidimos, de feito tuvimos un debate. Somos unha asociación en defensa do sistema público de dependencia ou de discapacidade, e ao final ganou a posición da discapacidade, de englobar tamén o tema da discapacidade, porque é un tema íntimamente relacionado. Pero, bueno, é un tema moi complexo, é moito menos plano. A ver, as problemáticas das persoas con discapacidade aí están en relación con as patologías que presentan. Mientras que tú unha residencia de maiores, o nivel de cuidados que ten que ter unha persona, a importancia da patología de base menor,
Sin embargo, en unha residencia de discapacidade non podes tratar da mesma maneira a un neno con Down ou un neno si necesita, si ten un Down profundo. Entón, coidonio que non, a ver se nos aclaramos, ten que estar inmerso na sociedade. A diversidade interna do mundo da discapacidade é moitísimo máis diversa. E ben, eu non sei explicarte que foi o que pasou aquí, pero está ben que me lo apuntes porque así me intento buscar os porqués deste asunto. En 3 anos 5 puntos. Sí. Baixamos, Pois, estas son datos... Ou baixamos 3 puntos. Estes son datos, xa vos digo, agrupados, que engloban centros de día e centros ocupacionais. Ben, e logo hai un tema de problemas de inclusión importantísima que non nos podemos meter. Sabedes que hai movilizacións en toda Galicia, e por lo menos en Vigo hai unha movilización moi importante por el crimen que están cometendo, a diferencia que ten un neno ben estimulado con profesores de apoio e tal, a barbarie que están facendo non dando profesores de apoio, a mí me parece de verdad que non hai dereito ao que están facendo en estos momentos os centros de ensino. Bueno, non podemos meternos en este tema, pero bueno, sobre todo se necesitan especialistas, digamos, de apoio en temas en audición, en linguaxe, pedagogía terapéutica, orientación e tal, non? Este é un tema de apoio ás persoas con discapacidade intelectual, discapacidade do proceso de aprendizaxe, que é moi importante tamén. Ben, o primeiro problema, por lo tanto, temos unha escasez de recursos dedicadas á dependencia de discapacidade. A segunda característica que eu salientaría sería que os custes dos servicios son altísimos para a maioría dos usuarios e as súas familias, e as cuantías das prestacións económicas de cuidados no entorno familiar ou prestacións económicas vinculadas ao servicio son moi baixas e están moi lonxe do sector privado. A ver, ti para unha axuda para unha plaza de residencia, o máximo que recibes son 600, 700 euros, Quanto creéis que vale? Vos comentaba antes o precio que vale. En Vigo hai bastante residencia onde os precios están por enriba dos 3.000 euros, E alguna que super Sanitas de Vigo na Pastora vale 4.000 e pico euros unha plaza. Eu non sei se vos... Eu, dende logo, eu teño a pensión máxima. E eu non me podo permitir pagar esos precios. Eu non sei se hai alguén que coa súa pensión se pode permitir pagar esos precios, pero a mí me parece que todo isto é unha tolemia. Entendes? A mí me parece que todo isto é unha tolemia. Por lo tanto, poucos servicios e además moi caros, non? Por que existe, por exemplo, no tema das residencias esa escaseza de plazas públicas? Bueno, non se construíron novas residencias desde 2010, desde o final do bipartito hasta que apareceu unha residencia esta Mancio Ortega, non se creou ni unha sola plaza de residencia pública nova, ni unha. Vale. Entón, que é o que sucede? Ti pides unha plaza en unha residencia pública e como hai tan pouquiñas plazas porque non se construíron novas, te meten as posibilidades de entrar unha persona que ten uns ingresos maiores de 800 euros para entrar en unha plaza dunha residencia pública, porque se prioriza a xente, e además a mí me parece ben que se prioriza a xente que ten unha situación económica peor, non? Pero a realidade é que as familias se ven obligadas a meter os cartos que non teñen para, se necesitan meter en un centro, porque, por exemplo, qual é o precio en un centro de día en estes momentos? Pois está 700, 800 euros, que diñeiro. Pero unha plaza dunha residencia, sobre todo na parte occidental de Galicia, é carísima, e na parte oriental tampouco é barata, Vale, se nos dá tempo, logo falamos, se queredes, das residencias da Diputación, que é outra historia, de Lugo, onde hai elementos que se poden falar deles. Ben, e, por outra banda, hai un problema relacionado co uso das residencias de maiores para suplir a ausencia de plazas de residencia para casos de persoas en situaciones de emergencia social ou con problemas de saúde mental. Sabedes que hai un problema en Vigo de agresiones, etcétera, etcétera. Por que hai, por exemplo, por que os problemas que está vendo por que meten a xente con residencia, digamos, con problemas de saúde mental en residencias e tal? Pois a razón fundamental é que cando se fixo a reforma psiquiátrica hai xa moitos anos, pechou Conxo, pechou Toén, pechou Calde,
pechou, como se chamaba? Pero tiñan que ter a idea e se abriron os servicios de agudos nos hospitales. No hospital onde traballaba, no Hospital de Pontevedra, había unidade de agudos de psiquiatría. Pero a idea é que a xente pudera estar facendo a súa vida, a súa familia, etc., etc., e, en caso de brote, pois ingresarían nesas unidades de agudos. Pero eso, todas esas políticas de crear infraestructuras para poder atender a persoas desas características, simple e sencillamente non se crearon, e ora un listo se inventou, vamos a meterlo ca xente maior. E de pronto meten a xente que ten 50 anos ou menos e tal, con xente maior, a edad media dunha residencia son 80 e pico anos, entendes? E aí, bueno, está ben... Que? Que crean moitos problemas. Moitísimos problemas. Pois hai un problema con eso realmente moi importante. E a causa está por non apostar por unos servicios públicos de verdade, que abordaron tamén ese problema. Ben, primeiro problema, temos poucos servicios e además son moi caros. Vale. O terceiro problema é que o sector da dependencia e discapacidade presenta, no sector da dependencia e discapacidade, a presencia de servicios plenamente públicos é claramente minoritaria. No caso do subsector da dependencia está fortísimamente privatizado e as empresas con ánimo de lucro son cada vez máis dependentes dos grandes fondos de investimento, los DomusVi, Vallesol, son as grandes empresas que son realmente fondos de inversión que o que queren é sacar o máximo dinheiro posible. Entendes? Entón, invierten aquí porque é un negocio realmente rentable, pero impoñen as condicións que eles realmente queren, non as condicións, por exemplo, unha residencia de 150 persoas, decir que eso es un fogar, es unha coña marinera, entendes? Eres un número, si vives en unha residencia con 150 persoas, realmente é moi difícil ter un trato familiar mínimamente adecuado, non? Bueno, pois el total a porcentaxe nos centros residenciais de maiores, bueno, todo isto sabedes. A Xunta considera que por enriba dos 65 anos fala de plazas de maiores e de 6 a 65 anos plazas de discapacidade. De tal maneira, cando unha persona discapacitada ten máis de 65 anos, digamos, entra en unha plaza teóricamente de maiores. Logo, a realidade está moitísimamente máis imbricada, como vos dades conta, non? Pero, bueno, cando falamos das residencias para maiores, nos encontramos que a xestión privada con ánimo de lucro é aproximadamente o 40% das plazas. E un 38% sin ánimo de lucro, residencias públicas, pero de xestión privada un 6%, e as plenamente públicas é un 16%. Logo veremos, e ese é un tema moi importante, que é eso de ser plenamente públicos. Por lo digo, iso ten relación, por exemplo, con el tema das residencias que se están creando en Lugo, que nos non as calificamos de plenamente públicas. Tienen moitísimas ventaxas e nos parecen moi ben que se creen, porque se crean en sitios pequenos, pegadas ao entorno das persoas, etc. Pero a gestión é unha gestión privada, e a provisión é tamén privada. Ben, e o mesmo sucede da forte privatización, ou sucede tamén, por lo tanto, fixadevos, que son plenamente públicas únicamente un 16%. Os demais teñen unha xestión privada. E no caso, lo mesmo sucede no caso dos centros do día ou do SAF. No caso da discapacidade, o tema é un poquinho diferente, porque aquí son as entidades privadas sin ánimo de lucro, o chamado terceiro sector da acción social, os que son quen ten a titularidade e xestiona a grande maioría dos recursos e equipamentos existentes. Isto é un dato, eu, cando empecé a estudiar este asunto, sorprendeu-me. Vale? O sea, mientras que no sector da dependencia o peso fundamental do sector privado o leva as grandes empresas de tal, aquí en cambio son, teóricamente, organizacións sin ánimo de lucro. E iso, pois, bueno, plantexa problemas importantes. En xeral, os dispositivos que existen están dirixidos
digamos, os llamados colectivos de atención prioritaria en discapacidade. Persoas con discapacidade física e dependencia dunha terceira persona, con parálisis cerebral ou dano cerebral adquirido, persoas con enfermedade mental de grau grave, do 65 a un 74%, persoas con dependencia intelectual que precisan de terceira personas, e persoas con dependencia intelectual. Acordaros que de dependencia intelectual é, basicamente, dependencia no aprendizaxe, vale? Que teñen dificultades no aprendizaxe. Ben, polo tanto, falábamos de que na discapacidade o peso fundamental o levan as empresas chamadas empresas privadas sin ánimo de lucro, o terceiro sector de acción social. Ben, o país está inzado de asociacións de base local e comarcal espalladas por toda a xeografía galega. Empezamos en un momento que me puse a facer unha base de datos desas sociedades e hai literalmente centos e centos delas. É algo absolutamente lógico, as familias se organizan porque teñen un problema, a administración non lle soluciona o problema e se organizan para resolverlo. Existe tamén un bo número de federacións, entón deben de estar sobre 200 e pico, 300 o número de asociacións de base chamadas de primeira nivel en toda Galicia. Existen entidades chamadas de segundo nivel que son aquelas que partillan problemática. Existe, por exemplo, no tema da discapacidade física, COGAMI, o que vos decía antes da Confederación Galega de Minusválidos, que, como a sigla estaba moi consolidada, mantiveron, vale? O FADENGA, Plena Inclusión de Discapacidade Intelectual, o FEAFAIS de Discapacidade Mental. E hai todo un proceso como as administracións públicas realmente non están apoiando a creación de servicios realmente con ánimo de permanencia no tempo e tal, está cada vez máis o sector, o chamado terceiro sector, este terceiro chamado terceiro sector está poñéndose de acordo e con outros, por exemplo, a xente do mundo antes, durante moitísimos anos, o tema da discapacidade iba a su bola, o tema da drogadicción. Vale, últimamente hai contactos entre diversos sectores e empiezan a aparecer os que se chaman entidades de terceiro nivel. Ben, cal é a titularidade? Vedes algo desde aí atrás, que a mí me dá a impresión de que non vedes nada, En calquera caso, estes son centros e plazas residenciais en centros e viviendas e apartamentos tutelados dirixidos a persoas discapacidades de hai un par de meses, entendes? Nese momento, e aquí está a titularidade de xestión pública, titularidade pública e xestión privada, titularidade de xestión privada con ánimo de lucro e titularidade de xestión privada sin ánimo de lucro. Vedes, menos do 15% das plazas residenciais dirixidas á discapacidade son de titularidade, menos do 15%. Titularidade, xestión e provisión plenamente públicos. Por suposto, financiación tamén. Logo, a presencia de xestión privada con ánimo de lucro é moi reducida. Só no tema da discapacidade solamente o 6% das plazas residenciais existentes. E o 74% das plazas residenciais son de titularidade de xestión privada sin ánimo de público, é dicir, son xestionados polo denominado terceiro sector. A mí isto foi un dato que cando comprobei resultoume sorprendente, pero si isto é o que sucede no caso das plazas residenciais, cando analizamos o que sucede en centros de día, a porcentaxe que depende do terceiro sector é 85%. Altísimo, E como vedes, aí a xestión privada con ánimo de lucro non ten ningún interese, e hai pouquísimos centros e pouquísimas plazas que dependan e sean xestionadas polo sector público. Ben, e respecto a centros ocupacionais, o 100% dos centros ocupacionais que existen en Galicia son de gestión privada sin ánimo de lucro, do chamado terceiro sector de acción social. A mí este foi un dato que me sorprendeu moito no seu momento e que además plantexa problemas. A ver, de feito, en Asgadede empezamos un debate. Que facer diante deso? Nos, en Asgadede, un dos principios fundamentales que temos, nos defendemos servicios 100% públicos. Pero claro, non pode ser a mesma atitude diante de un grupo de papás e de mamás
que fartos de que non lle fagan ni caso, fan un centro para atender aos seus nenos que ten unha enfermedade, entendes, da actitude que pode haber con unha empresa privada con ánimo de lucro. E tampouco con, por exemplo, ahora hai cada vez máis estas grandes federaciones empezan a plantexar determinado tipo de problemas que, si queredes, logo no debate entramos dentro dela. En calquera caso, a mí sorprendeume moitísimo, entendes, o altísimo peso que ten este chamado terceiro sector no mundo da discapacidade. Hai tres problemas únicamente para avanzar. Están habendo tres procesos relevantes na evolución do terceiro sector de acción social nos últimos anos. Hai un proceso de profesionalización. O terceiro sector avanzou moito nos últimos anos na súa profesionalización e con persoas cada vez mellor formadas e preparadas. Quien sabe de discapacidade, na inmensa maioría, está no terceiro sector de acción social. E iso, quien quere, é moi importante terlo en conta. Hai tamén paralelamente un proceso de xerencialismo. Entón, un proceso mediante el cual moitos directivos destas asociacións cada vez teñen máis de ser asociacións reivindicativas que reclamaban a Xunta e tal, cada vez máis unha inversión para moitos directivos destas asociacións, unha visión xerencialista. Eso de que a existencia determina a conciencia, entendes? Bueno, se ti dirixir unha empresa sin ánimo, dirixir unha empresa sin ánimo de lucro non é moi diferente a liderar unha empresa. Requiere de profesionales que as mesmas competencias de análisis e planificación estratégica, así como de capacidade para xestionar equipos e de resolución de problemas. E este é un problema importante que hai hoxe en relación con el tratamento de los dispositivos de discapacidade. E a posición que temos que adoptar as organizacións que defendemos o sistema público diante deste tema, hai que pensárselo ben, porque por unha banda fa un labor excelente e importantísimo, pero por outra banda, bueno, plantexan problemas. E hai tamén paralelamente un problema de empresarización. Cada vez máis desde o terceiro sector da acción social xorden iniciativas de creación de empresas e ensinar o objetivo de proporcionar traballo a persoas con discapacidade. Pero outras veces non. Por exemplo, Cogami, todos sabeis da existencia de Cogami. Cogami, a Confederación Galega que era de minusválidos, que é de xente con discapacidade física, pois ten todas estas empresas que tedes aquí, que é un entramado empresarial que manexa moito diñeiro. Eu simplemente estou plantexando un problema que hai con todo isto para aqueles que defendemos o sistema público, que non podemos facer simplismo analítico. E dice, unha frase que a mí me pareceu relevante, dice: convén non perder de vista unha pregunta fundamental: que sería hoxe dos servizos sociais sen o terceiro sector? En moitos ámbitos, especialmente na discapacidade, as entidades sociais lideradas por familias teñen sido e son o único sostén real de sistemas de cuidados e atención. Poñer en valor o seu papel non só é xusto, sino que é necesario. E eu estou de acordo. Eu podo ser crítico, eu podo defender de que son o sistema público que se ten que facer cargo deso, pero non o podo facer negando a realidade. Negando, sobre todo, unha realidade fundamental. O coñecemento científico, en boa medida, está aí hoxe. Quien sabe de discapacidade, os profesionales, e son centos, miles, que saben dese tema, están no chamado terceiro sector da discapacidade. Ben, perdonar, cales son un avance de posibles posicións a defender sobre este tema, no nivel de reflexión que temos en Asgadez sobre este tema, simplemente unas posibles apuntes provisionales. Nos creemos que a administración, a Xunta, que realmente quixera axudar a resolver problemas, debería crear estruturas propias de residencias, centros de día, centros ocupacionais 100% públicos de atención á discapacidade, realizando unha planificación que garante a accesibilidade a uns servicios de atención á discapacidade de toda a ciudadanía galega que o precise, independientemente do lugar onde vive. Entón, a primeira dato, debería de crear infraestructuras propias, que os órganos non fai nada en todo eso. E, además, o sistema actual é perverso. A ver, eu son membro da xunta directiva dunha asociación de loita contra a drogadicción en Vigo. E todos os anos a nosa pelea é conseguir a subvención. E os proxectos que preparamos son aqueles que poden ser financiados, non tantos que son necesarios. Non sei se entendedes el martir perverso
da situación. E por outro lado, lo veremos que este tema o que fai é evita a administración, o sea, non se crean estruturas con hábito, con intención de continuidade. E todo, absolutamente, cada ano se vuelve a empezar a partir de cero. Ben, a primeira sería, por lo tanto, crear estruturas propias 100% públicas. O segundo sería manter o seu apoio a financiación ás entidades, porque a financiación é pública, a inmensa maioría das organizacións que traballan no terceiro sector da acción social, a financiación é plenamente pública. Solo que se quita o problema de medio e está un diñeiro, organízatelo e eu aforro cartos. Vale. Estas entidades realizan casi en exclusiva as tarefas de atención ás persoas de discapacidade que as precisan. Nesas entidades traballo personal que atesoura o coñecemento científico e experiencia acumulada na atención á discapacidade. Por eso nós creemos en unha primeira reflexión de que hai que manter ese apoio á financiación a estas entidades. O terceiro nivel de reflexión que nos plantexamos sería habería que ofrecer ás entidades, estou pensando unha xunta que quera solucionar problemas, un goberno por donde o noso objetivo como organización social é presionar a quienes teñen capacidade de facer cousas para que as fagan, sabendo o que queremos que fagan. Entón, deberíamos de presionar e deberíamos de ofrecer a esas entidades que traballan no sector a integración dos seus dispositivos asistenciais e do seu personal na administración pública. Sería de ofrecerlles a posible entrada na administración e, se fora necesario, preparar procesos de integración no sector público con procesos selectivos facerlos. A ver, nós, por exemplo, creemos que non hai ningún motivo para que, por que as CECAES son personal público e as gerocultoras dunha residencia non o son. Nos pensamos que non existe ninguna razón para que eso seña así. Bueno, me estou enrollando como unha persiana, perdonar co tema da discapacidade, pero sí que me parece porque son temas dos que non se falan jamás, e a mí me parece importante colocar por lo menos unos trazos rápidos da problemática. A cuarto cousa que debería de facer unha xunta que quixera facer cousas ben feitas sería velar por la calidad e a transparencia das entidades privadas que prestan servicios de atención ás persoas con discapacidade, sobre todo as daquelas que reciben fondos públicos. A xunta tiña que dedicar esforzos a ver en que se gastan os cartos públicos. Parece si subvencionas tal, bueno, sabedes que os servicios de inspección de servicios sociales, hubo un problema recientemente, sabedes que expedientaron aos inspectores de servicios sociales porque las inspecciones que facían sabían os directivos e toda a residencia sabía que iba a haber unha inspección, porque non anteriormente eran eles quienes decidían a que residencia iban. A partir do momento que os obligaron a decir a onde iban a ir, a partir dese momento estaban esperándoos claramente. Vale, e ese día estaba todo o personal, as plantillas estaban ao completo, había moitísima máis xente ese día que calquera outro día. Ben, entón, isto sería o nivel de reflexión que temos feito hasta ahora sobre este tema. Ben, falábamos de que poucos servicios moi caros, forte privatización, pouca presencia do público, e a cuarta sería as listas de agarda son absolutamente intolerables. No caso da dependencia, 324 días ao primeiro ao día 1, no, 31, a día 1 do 01, perdón, isto é un error, do 25, eran 324 días entre a solicitude e o sea, máis dun ano, cando a lei di que non poden ser máis 280 días de 6 meses. E, sin embargo, noto como a miña bolsa voume poñer isto porque cada vez está máis tomada, Ben, e no caso da discapacidade, as separacións de discapacidade levan un retraso prácticamente todas as provincias de máis de 2 anos. Entón, son unhas listas de espera realmente importantísimas. E non me vou meter demasiado en isto, porque os procesos burocráticos de acceso hasta hai moi pouco eran moi ensayados. Sabedes que hubo un proceso de unificación dos procesos de dependencia e discapacidade onde a Xunta fixo moitísima propaganda sobre iso. Simplemente, iso está creando moitos problemas e os profesionales dos servicios sociais en xeral ten unha visión moi crítica
dende logo, asunto fixo sin contar para nada cos colexios profesionais de traballadores sociais ou de terapia ocupacional, ni nada por el estilo. E iso está vendo un problema moi importante. En calquera caso, para as persoas que con dependencia ou discapacidade, a vivencia das listas de espera é absolutamente intolerable. Sabedes que o porcentaxe da xente que morre mentras está en lista de espera, no caso dos maiores, é altísima, e por outra banda, no caso da discapacidade, agota a paciencia de un santo, a xente desespérase, non? Nos recibimos moitas comunicacións de xente que está literalmente desesperada, pero claro, nós non somos un órgano, o que intentamos é presionar as autoridades e concienciar a xente con charlas como esta do que se debe de facer, pero non podemos resolverla, pero a cantidad de xente desesperada realmente é cabreada, que a situación é moi importante. Ben, un quinto punto sería que os servicios de proximidade son moi débiles, sobre todo o sistema de atención no fogar. O sector de dependencia está fortemente institucionalizado. Máis do 50% do conxunto da pasta dedicada a dependencia se gasta en residencias. Vale? E en a debilidade do SAF, sempre os concellos están hasta aquí arriba, sempre hai unhas listas de espera para atención domiciliaria importantísima, e nestas condicións é casi imposible aplicar unha estrategia de envellecer na casa, aging at place, que defenden uns fortes servicios de proximidade. Sabedes que a idea de que a xente onde ten que estar é na súa casa, e cando envellece ten que morrer na casa, e que a xente non debería de ir a unha residencia, a non ser que fora estritamente necesario, entendes, porque non se lle podía tratar adecuadamente, porque os apoios familiares que ten son escasos, etc. Entón, pero para iso fan falta unhos servicios de proximidade, unhos servicios de atención ao fogar que están lonxe de existir. En esos, toda a palabrería que ten a Xunta de envellecer na casa é todo palabrería, porque coas actuales recursos que existen é prácticamente imposible levar adiante esa estrategia. O sexto criterio serían que as administracións priorizan as prestacións económicas por riba dos servicios. Te doi unha pasta e arréglatelas. Eu te doi un diñeiro, e ti atendes na casa, te dou concretamente os bonos de 500 euros, ou cuidados no entorno familiar, o chamado bono do cuidador. Con lo cual, me quito unha persona da lista de espera e me quito por un diñeiro baratísimo. Entendes? Pois son aproximadamente 480 euros o mes aproximadamente, uns 5.000 euros ao ano, non? Ben, e por outro lado, as administracións priorizan os cuidados informais deste tipo. Cando falamos de cuidados formais, a que nos referimos? Son cuidados formais aqueles suministrados por unha persona profesional con formación en ese campo, vale? Que se dedica precisamente a eso. Pero claro, cos actuales recursos que existen no sistema galego e español, eso é prácticamente imposible. O que fai realmente as administracións, o que pretende é gastar menos cuartos, semella ser a única estrategia clara, e abusan constantemente das prestacións económicas de cuidados no entorno familiar e tamén das prestacións económicas vinculadas ao servicio. Eu te dou un diñeiro, se necesitas unha persoa, se necesitas conseguir unha plaza en residencia, eu te dou un diñeiro, un cheque, entendes? E el resto do que che costa realmente o pagas ti. Te doi unha axuda de 200 euros para ir a un centro de día, e las 600 euros ou 700 euros que pode valer, o resto, págalo ti. Aí habría que separar un poquinho o tema do servicio de teleasistencia, que se está potenciando, e dende logo a mí parece moi ben, pero se está potenciando moito, pero é un servicio moi barato. Mirad, estos son os datos de comparación, ledes esta última columna. Se vedes de atrás? En esta última columna vedes a diferencia en porcentaje entre o ano 2024 e 2025. Os que están en vermello son o que descendeu do ano pasado ao 2024-2025. Baixaron os servicios de atención no fogar un 7,38, os servicios de centro de día un 10,6, o servicio de atención residencial, o servicio de prevención e da dependencia e promoción da saúde un 4,7. Os servicios realmente importantes e o servicio residencial incrementouse un 6,86%, pero coa inmensa dificultade, digamos, coas pouquiñas plazas que existen,
o crecimiento realmente non foi suficiente. E o que incrementou dunha maneira brutal son as prestaciones baratas, aquilo que é barato e que se sacan de tal. Por exemplo, o servicio de teleasistencia incrementouse un 118%, que está moi ben, eso a mí parece moi ben que a xente teña posibilidades de acceder a ese servicio, pero sobre todo aumentou dunha maneira brutal a prestación económica vinculadas a contorna familiar e vinculadas ao servicio. Vale, que como vemos é sacarse un problema por pouco, de enriba por poucos cartos. Ben, mirade, a lectura que nos facemos como as GADET da situación actual é que neste momento o sistema de dependencia, lonxe de avanzar cara a súa conversión nun elemento de igualdades, de igualación social e de bienestar, como foron no seu momento a educación, a sanidade e o sistema público de pensións, presenta unha dinámica que está convertindo nun sistema de beneficencia de baixo costo, low cost, dirixido sobre todo aos sectores sociais con menos recursos económicos, como os antigos asilos de anciáns, sempre de baixa calidade e sempre subfinanciados. Conseguir unha plaza pública hoxe en día, como teñas unhos ingresos maiores de 800 euros, é unha tarefa prácticamente imposible. Vale? Eso porque non hai. Simple e sencillamente non hai. Vale? Entón, están creando un sistema de beneficencia de baixo coste dirixido como os antigos asilos de ancianos. E, por outro lado, un sistema de transferencia de rendas das familias cara as grandes empresas do sector. As empresas, os grandes, se están forrando absolutamente, e tamén un sistema de transferencia de recursos económicas desde o sector público ao sector privado. E todo elo co apoio entusiasta da actual Xunta de Galicia. Vale, entón, esta caracterización da situación a mí me parece que é importante. Está montando un sistema de beneficencia de baixo coste e transferindo diñeiro das familias, das chamadas clases medias, vale, a cara as grandes empresas do sector e desde o diñeiro do público cara ao sector privado. Ben, levamos 6 características, vou acercándome xa ao final da descripción, hai 10 en este chisme, dice, por outra banda, o sistema de atención á dependencia é un sistema feble e desestruturado, a diferencia do que sucede co ensino ou a sanidade pública. A ver, se a dirección dos Sergas quere que se aplique unha determinada política nos hospitales ou nos centros de saúde, eso é posible, porque hai unha estrutura. Pero en dependencia, o que hai son plazas concertadas con la privada, básicamente. A gran maioría, e iso se viu, por exemplo, cando a pandemia. O tema da pandemia e a residencia é un tema que sabedes que dá para falar moito, non? Pero sabedes que hubo na mortalidade foi maior nos centros de xestión privada que nos centros de xestión pública, e nos de xestión privada con ánimo de lucro máis que nos de xestión privada sin ánimo de lucro. Pero ben, o SAD carece dun forte núcleo que lle dé a coherencia ao conxunto do sector, como sucede nos Sergas, por exemplo, na sanidade pública, co Sergas na sanidade pública. Defendemos que a Xunta de Galicia debe pôr en marcha un sistema público galego de atención á dependencia que aglutine a todos os recursos públicos como residencias públicas, centros de días públicas, SAF, etc. Debería de facerse cargo, tamén nos defendemos que o caso do SAF, sabedes que hai un problema porque, por lei, a competencia do SAF é municipal. Pero a situación que está creando, sobre todo nos concellos pequenos, a situación actual é unha situación de asfixia económica para os concellos. E aí é un problema realmente moi importante. Necesitamos que exista unha forte estrutura que dedicada realmente a potenciar os sistemas públicos de dependencia e discapacidade. A octava característica do sistema actual é que a calidad dos servicios prestados é moi mellorable e é obxecto de frecuentes polémicas públicas. A calidade, a implantación de políticas de calidade centradas no usuario está case ausente nos centros residenciais. E, por outra banda, o problema da calidade de atención sanitaria é francamente mellorable. España está a cabeza dos países da OCDE, que son os únicos dos que existen estadísticas, por exemplo, en infecciones urinarias nos residentes. Se non cambias o pañal a quen o precisa, pois as infecciones urinarias é máis fácil de que aparezan. Se ti non mobilizas a un paciente que está inmobilizado e que non se pode mover, a posibilidade de que aparezcan úlceras por presión escaras son moitísimo maiores. Está relacionado, como veremos, ca seguinte característica que vamos a presentar, unhas ratios de personal que son un problema realmente moi importante.
Ben, no caso da atención sociosanitaria hai un problema importante. En Galicia existen únicamente 2 servicios de geriatría, o de Vigo e o de Lugo. En Madrid existe en cada área sanitaria hai un servicio de geriatría. En Galicia non. Vale? A formación dos médicos das residencias é claramente mellorable. A gran maioría deles non pasaron por el sistema MIR, que é un sistema reconocido a nivel internacional como un sistema moi bo para formar profesionais. Moitos deles é o traballo que encontra xente que non se lle reconoce a especialidade, que veñen de, por exemplo, hai moitos médicos con titulaciones sudamericanas, etcétera, etcétera, cuyo nivel de formación, aqueles que vimos en un hospital, bueno, a calidade da formación española e a calidade da formación desos países hai unha diferencia de certa importancia. Ben, bueno, e as condiciones de precariedade en que está el personal médico e de enfermería nas residencias, sabedes que hai un problema terrible co tema de enfermería, di que non hai enfermeiras. Como que non hai enfermeiras? O que non hai, paga o que lle tes que pagar. Se lle ofeces unhas condicións de traballo de merda, a xente vaise, entendes? E se amparan sempre en ese tema de que non hai enfermeiras, se o que faz é unhas condicións laborais absolutamente extenuantes e tal, a xente vaise, lóxicamente. Bueno, desde a SGADET, na medida das nosas posibilidades, estamos organizando campañas que denunciamos os rateos miserables que existen, non? A contradición entre a calidade e o xeito de maximización de beneficios da maioría das empresas privadas que se monizan o sector, que dependen de fondos de investimento, non? Lanzamos unha campaña sobre a relación entre os ratios de persoal e a calidade que repercute con baixos ratios de personal, se incrementan as infeccións urinarias, as úlceras por presión, os casos de desnutrición e deshidratación son moi importantes, siguen existendo problemas de sucesión dos pacientes que deberían de estar absolutamente proscritos e existe unha situación de inestabilidade laboral moi importante. Bueno, paralelamente en estes momentos estamos lanzando unha campaña tamén por mellorar a calidade da alimentación, sabedes que un porcentaje moi alto, que chega hasta un 30 ou un 35% do personal que entra en unha residencia ten unha pérdida de peso importantísima. E iso é porque non se lle dedica a atención personalidade que se require. E, por outra banda, cada vez máis se recurre a los catering. Entendes? Aquí hai un programa que todos teredes, imagino, oído falar del, que é Xantar na Casa, na que hai que falar do tema, porque a calidade da comida que hai problemas importantes, teríades escuitado en Ortigueira, os problemas que hai ca residencia, houve na Ponte Nova problemas, etcétera, sobre ese tema. A calidade, digamos, nos centros de dependentes son realmente problemática. Ben, a precariedade laboral e salarial caracterizan as condiciones laborais do sector da dependencia. Mirade, simplemente no sector da dependencia é rexido por os convenios colectivos da privada, que son salarios mileuristas. Entendes? O que cobra por exemplo, unha cuidadora, unha xerocultora na pública, na privada, é moito menos do que cobra na pública, pero dunha maneira demasiado importante. Vale? E eu sempre me pregunto por que razón as TECAES dos hospitales e personal pública e non poden serlo tamén as xerocultoras de unha residencia. Eu penso que temos, eu por lo menos son claramente partidario de que eso debería de avanzarse en que sean personal público. Ben, e un par de datos importantes, é unha pequena diferencia, cando nos dice que está cheo o que queredes facer é que medre dunha maneira terrible o sector público. Simplemente unos datos, mirade, porcentaje de, isto é unha comparación entre Suecia e España, e de aí uns 4 anos, unha cosa así, porcentajes de maiores de 64 anos que reciben cuidados de larga duración. En Suecia, 17%. En España, 8,5%. Cuidadores profesionales por cada 1000 habitantes maiores de 64 anos. En Suecia, 12. Hai 12 cuidadores por cada 1000. En España, 4. E logo o sea, el número de profesionales dedicadas aos cuidados é claramente inferior de un país que debería de ser unha referencia, que son os países nórdicos, donde a calidade dos cuidados son moito maiores.
A última característica que quería insistir en isto é que o sistema está clarísimamente infrafinanciado. E ese é un dos criterios fundamentais para garantir a calidade. O gasto social en dependencia en España é o 0,9% do PIB. Na Unión Europea é un 2% do PIB. O sea, eso é o diñeiro que a sociedade respectiva do que temos, canto dedicamos a dependencia. Pois en España se dedica o 0,9% do PIB. Na Unión Europea o 2%. En Suecia se gasta o 3,7%. E Dinamarca gasta o 4,1% do PIB. O 4,1%. Os daneses é unha decisión democrática que adoptaron porque a población, o que opina a población conta e tal, pero, bueno, aquí a situación, como vedes, é esta. Nos creemos que, bueno, é unha situación que temos que intentar modificar o máis rapidamente posible. E isto é un artigo que apareceu, mirade, e se gastáramos un artigo de hai un par de días en esta revista, que unha revista de Portolobanda defende os intereses da patronal, do sector, das grandes empresas, dependencia.info. Dice, la televisión pública finlandesa ha publicado un revelador reportaje sobre la realidad de los cuidados en España, poniendo el foco en las dramáticas diferencias entre ambos países. La historia de Norma, una boliviana que cuida ancianos en Barcelona, expone las grietas de un sistema que se sostiene sobre la explotación y la invisibilidad. Cuando la televisión pública finlandesa decide hacer un reportaje sobre el sistema de cuidados españoles, algo debería de hacernos reflexionar. El contraste es demoledor. Mientras Finlandia invierte casi el 4% do seu PIB nos cuidados de larga duración, en dependencia das persoas maiores, España apenas alcanza o 0 ou 1%. Esta diferencia non é só unha cifra, é el reflejo de dos modelos de sociedades radicalmente opostas. O problema da infrafinanciación do sistema é un problema gravísimo. E aí ten responsabilidade non só a Xunta de Galicia, ten responsabilidade tamén a Xunta Central, porque o goberno racanea, leva desde... Sabedes que hai un acordo de que tiña que ser o 50% e o porcentaje do goberno central está sendo máis reducido dese 50%. Pero o ano en que hubo un proxecto hubo un plan de choque, que agora non hai porque non se aprobaron os presupostos e tal, a Xunta de Galicia, cando se supo que o goberno central iba a dedicar máis cartos, eles baixaron esos mesmos cartos dos cartos que les dedicaban. E isto é un dos temas que temos, non sei se me expliquei claramente. Vale, entón, isto é un dos temas que temos que presionar a sociedade, ten que ser un clamor, deixense ustedes de historias, traten as persoas maiores, dependentes e discapacidades en condiciones dignas. E, desde logo, a xente que temos anos, somos os primeiros interesados que temos que movernos por isto. E o incremento do esforzo social para cuidar a dependencia e a discapacidade ten que aumentar drásticamente. Ben, que queremos? Queremos unos servicios 100% públicos de dependencia e discapacidade, de financia, e fixadevos en estas 4 características porque son moi importantes. Cando nos caracterizamos como plenamente público nos servicios, estamos falando de que non só financiamento, sino tamén a titularidade, a propiedade, a xestión e a provisión sexan plenamente públicos. A ver, cando falamos, vamos a aclarar conceptos, financiar a paz, titularidade da propiedade, a xestión é o día a día, quen toma as decisións en función de que criterios se toman o día a día do funcionamento desa institución. E, por outro lado, a provisión é que tipo de personal proporciona os cuidados, personal público ou personal privado. Nós somos partidarios de que en esas 4 características sean plenamente públicos os servicios que creemos que deben de existir. Ben, a Xunta, e non só a Xunta, xoga conscientemente a confusión, destacando sempre a titularidade, a propiedade pública e ocultando o modelo de gestión. Os beneficio económico e cuidado son conceptos antagónicos, ese é un principio que nós defendemos, nós pensamos que cuidados e beneficio económico son dos conceptos antagónicos. As empresas privadas non debían de estar no terreno dos cuidados. E defendemos que a xestión privada dos cuidados con ou sin ánimo de lucro implica sempre unha pérdida de calidade dos cuidados. A Xunta usa as organizacións do terceiro sector para ocultar a súa nula aposta pola xestión pública. En estes momentos estamos asistindo a como a Xunta recurre ao chamado terceiro sector de acción social para intentar
ocultar a súa inanición. No, pero ya le damos o diñeiro non se lo damos a Domusby, se lo damos a institucións privadas sin ánimo de lucro. É un debate que hai que manter, pero bueno, nos pensamos, defendemos claramente, e iso caracteriza a nosa asociación, que queremos uns servicios 100% públicos. En ASADE defendemos firmemente a xestión pública dos recursos públicos relacionados ca dependencia e exiximos a derogación do 1597 de novas formas de gestión. Foi a que permitiu a privatización da sanidade, pero tamén permitiu afecta directamente, incluye tamén esa lei 1597 que nos defendemos a sanidade pública, creemos que hai que derrogar, e que o goberno últimamente fala de que quere derrogarlo, habría que derrogarlo. E desde logo tamén queremos a derogación das modificaciones últimas a lei de servicios sociais da Xunta de Galicia. Sobre todo aqueles que unifican os procesos de cualificación conxunta de dependencia e discapacidade, que pensamos que, teñen que consensuarlo claramente cos colexios profesionales e cos organizacións sociais e sindicais. Ben, queremos unhos servicios universais e suficiente, ben dimensionados, de xeito que teñan capacidade para atender a todas as persoas sin excluir por causas económicas ou de outro tipo. O número de plazas das residencias debe ser de cando menos de 5 plazas por cada 100 persoas, e na Galicia estamos en 3,1. O número de plazas de SAD debería de ser cando menos de 8,5 por cada 100 persoas maiores de 65, e nos estamos en 4,5. Exiximos, por lo tanto, unos servicios universais e suficientes. Exiximos unos servicios de calidade contrastada, que os fagas atractivos para amplios sectores sociales, alén dos que conten con menos recursos económicos. A xente que ten conta con menos recursos económicos, pois non lle queda outro remedio, tal, pero a calidade é fundamental para que haxa un estado de bienestar viable, que debe de estar baseado na alianza entre os traballadores e as clases medias. Esa é a clave dos estupendos sistemas de servicios sociais que existen no norte de Europa. Están basados en que a calidade dos servicios son moi bons. En Suecia, en Finlandia, en Noruega, teñen uns servicios realmente de calidade, porque ali van todas as persoas. Entón, é fundamental, sobre todo, as chamadas clases medias, eso é outro tema a debatir, non me vou a meter en ese debate, pero, a xente que se considera clases medias exixe calidade. Por eso é moi importante que esa calidade exista. Creemos que deben existir uns servicios de inspección que realmente cumplan con a súa función e con sistemas de información que permitan monitorizar a calidade dos servicios que se prestan. Mirade, a diferencia que hai entre a información que temos do que pasa dentro dos hospitales e do que pasa nas residencias é abismal. Nós sabemos, hai moitísima información científica, hai sistemas de información sobre o que pasa nos hospitales, sabemos cantas infectacións hospitalarias hai en cada hospital. O sistema ten unha información moi relevante sobre o que pasa dentro das residencias, sobre todo das privadas. É unha especie de caixón negro que non sabemos, sabemos o que os decía antes, que as tasas de infecciones urinarias e de úlceras por presión son moito máis elevadas, as españolas son das máis altas do mundo. Pero queremos, por lo tanto, unos servicios de calidade contrastada. Queremos unhos servicios ben financiados, que conten con unha afección pública suficiente a cargo dos orzamentos xerais do Estado. O gasto social da dependencia que hoxe existe na Unión de España é moi baixo, 0,9 realmente nestes momentos do PIB, e debería incrementar sustancialmente hasta chegar como mínimo á media europea. Unha reivindicación que plantexamos, como mínimo, plantexarnos, que significa duplicar o diñeiro que se está dedicando en estes momentos. Entendes? E queremos que os partidos progresistas e os gobernos progresistas e estas cousas deberían de apoiar este asunto. Queremos servicios gratuitos na súa parte de cuidados, como na sanidade. Porque unha enfermeira, se ti estás na tua casa e necesitas un cuidado dun médico ou dunha enfermeira, te vai do centro de saúde. Sin embargo, se estás en unha residencia, tens que pagalo.
Vale? Nos queremos que o copagamento só afecte aspectos hosteleiros, de aloxamento, manutención, con prezos asumibles para a gran maioría dos traballadores e pensionistas e con subvencións para as persoas con menos recursos materiais. Nos o que plantexamos, polo tanto, é que ten que ser asumible e, dende logo, na parte de cuidados, tiña que ser gratuita. Deben ser servicios que prioricen claramente a prestación de servicios formales realizados por profesionais con experiencia e debidamente formados antes que a prestación de servicios informais, que ademais perpetúan a discriminación de xénero, porque claro, cando hai que cuidar a alguén na casa, quen o cuida? Os cuidades as mulleres na inmensa maioría dos casos. Vale? Se ti analizas os datos de cuidadores, a presencia de mulleres é abrumadoramente mayoritaria. Ben, e que prefieran a prestación de servicios formais antes que a prestación de servicios informais, que penso que perpetúa a discriminación de xénero ou as prestacións económicas. Sin embargo, a política da Xunta, en ese afán de querer crear un sistema de beneficencia low cost, de dependencia de beneficencia low cost, a Xunta prioriza as prestacións económicas porque lles hai máis baratas, simple e sencillamente, a forrar cartos. Queremos unhos servicios que conten con un ratio de profesionais suficientes. Aí, este é un tema, cuántos deben de ser os profesionais que debe de haber en tal. Habría que ter, por exemplo, nas actuales bases de datos da Consellería, se fala dos traballadores, do número total de traballadores, pero non se falan de cuántos hai efectivamente, porque hai a xente colle vacacións, a xente colle domingos, entendes? Simplemente co dato, habría que contar cuánta xente está realmente presente na residencia ou no centro de día. Queremos servicios basados no principio de embellecer na casa e que teñen a súa alicerce nos fortes servicios de proximidade, sobre todo axuda no fogar, pero tamén en centros de día, e na teleasistencia avanzada, e que procuren retrasar a institucionalización e ingresan nunha residencia ata o momento en que non se xa viable manter a persoa usuaria no seu domicilio. Isto é importantísimo. E aquí hai unanimidade, e a Xunta se enche de falar desto, pero logo non pon as bases para que, e as bases son precisamente contar con unos fortes servicios de proximidade. Servicios dotados de coherencia estratégica e de xestión coordinada. Queremos un servicio galego de atención público á dependencia, a cercanía, al nome de Sergapat non é casual que plantexamos. Queremos unha especie de serra, porque hoxe cada servicio anda a súa bola, a Consellería non coordina. Eu non sei se entendedes isto, pero é unha barbaridade. Ben, e por último, queremos servicios que promovan a participación da sociedade na súa xestión, tanto das institucións e organizacións sociais do espacio territorial no que actúan, como dos usuarios e dos seus familiares. E aquí hai un problema importantísimo. Moitas veces nas residencias os familiares teñen medo, simple e sencillamente. Por exemplo, o movimento de asociacións de familiares de residentes é débil en Galicia. No sur da provincia, en Pontevedra, hai un poquinho máis de tal, de feito, un grupo de xente que está na asociación pertence a asociacións de familiares e tal. As Gadez formouse pola síntesis, pola confluencia dunha serie de xente diferente, non? Entre eles había un xente que viñamos do Modepen, pois estuvo xente de, por exemplo, procedente do Sindicato Lábrego Galego, preocupadísimos polos problemas da dependencia no campo. Hai xentes de traballadores sociales importante, un sector importante de traballadores sociais, e creemos que a presencia dos familiares e tal nas asociaciones como a nosa e tal debería de ser moito máis importante. Ben, nos empezamos a funcionar hai un ano e pouco e finalmente montamos isto. Emerxencia e dependencia. É unha plataforma, é o equivalente a SOS, Sanidade Pública. Al fin conseguimos crearlo. Das Gadez nos lo plantexamos desde o principio e creemos que va ben encarrilado. Vale? Creamos el SOS, Sanidade Pública, el equivalente dentro de tal. E está, como vedes, está por orden alfabético, está o Bloque, Comisións, a CIG, a parte da nosa asociación, Compostela Aberta, o Colegio Profesional de Psicoloxía,
o Colexio Oficial de Terapia Ocupacional, de Traballadores Sociales, o Sindicato CUT, Esquerda Unida, Ferrol en Común, el MODP, el Movimento de Pensionistas, o Sindicato Labrego, Podemos, el PSOE, Sumar, etc. E de feito, que? Claro que fa. E de feito, pois mirade, dentro de un par de días vamos facer a primeira presentación pública desta plataforma. O día 12 de marzo temos a presentación pública desta plataforma que intenta ser un obxectivo de unir esforzos. Eu creo que, hombre, bueno, na Mariña tedes unha tradición de loita social por un sistema público de sanidade importante e iso xoga un papel importante e nós queremos xogar un papel similar a isto. E, bueno, e con isto calo xa dunha vez, porque xa me chegou e ora fala de vos. A ver, non sedes tímidos, Queredes algunha corrección ou deixemos xa tan noqueados do rollo que vos soltei? Que? Non se nos ocurre ninguna pregunta? Ou alguna aclaración? Que foi moi denso, Paco. Que? Non é que non haxa preguntas, é que necesitaríamos unha reflexión un pouco máis. Foi demasiada información, non? Bueno, demasiada non. Xa dixen eu que tiña feito moito traballo. Bueno, pois si... Que? Mira, amigo que... Que foi boa, xa nos contou, que foi bárbaro. Paco, amigo que máis me preocupa sempre en todas estas cosas é o tema da participación. Poderías comentar se hai algunha iniciativa ou algunha experiencia de participación de familiares? Sí, a ver, hai experiencias... A ver, a problemática que hai aquí en moitos aspectos é común en todo o Estado, pero, por exemplo, a xente cánsase en algunhas residencias, por exemplo, en Aldán, donde hai xente na asociación de familiares e tal, xente da nosa asociación participou no consello, é un consello asesor da residencia para impulsar a participación e tal. Acabaron índose fartos, de que non lles facían ni puñetero caso. E en xeral hai un déficit. Nos o que topamos que moita xente ten medo de que si se moven, si denuncian a situación, como que os seus familiares que están ingresados van a ser peor tratados, cando a experiencia é exactamente a contraria. O sea, a xente que se move teñen moito. Se tedes un familiar nunha residencia e queredes que vos lo traten ben, estades seguros. O que tedes que facer son dúas cousas: visitarlo frecuentemente e denunciar os problemas que existen, porque iso vai facer que sea moito mellor atendida. Sin embargo, a xente ten a sensación de que iso non é así. Entón, a participación é todavía menor da que debería ser. Bueno, pois... E vou preguntar eu, falando das residencias, porque nas privadas, aparte, tens que chamar, pechan, tocar ao timbre, un montón de protocolos, e vas a unha pública e non tens ese problema. Bueno, pregunta. Ti por que crees que? Pois por iso é. A ver. A mí pareceme, porque é que non teñen as condicións que ten que ter. Home, claro. E como a mínima que poden, te impiden, por exemplo, en moitas residencias te impiden acceder á habitación do teu familiar. Sí. Entendes? Porque non queren que vexas o que... Como está. Entón, o problema é que isto é un negocio. Ten un negocio que quere funcionar al menor coste posible con beneficios. De onde, como podes ti, de onde podes sacar beneficios unha empresa, estas multinacionales? De dous sitios, basicamente. Os gastos dunha residencia son
sobre un 50-60% gastos de persoal. Con lo cual aí podes baixar moito. Si tes unas ratios de merda, con perdón, si tes moi pouco personal, superexplotas o personal, pois tes beneficios. E outro sitio é a alimentación. É outro gasto moi importante en donde é un gasto que viene a representar un 15% do gasto total de unha residencia e é onde podes aforrar. E entonces contratas un catering que é unha merda. Nós, por exemplo, fixemos unha campaña e estamos facendo unha campaña sobre ese tema moi importante. Exiximos, por exemplo, que exista que a alimentación das residencias sea en base, primeiro, que se fagan as propias residencias. Entón, que se recuperen as cociñas hospitalarias, que se consuman produtos naturales, produtos de proximidade de tempada. Entendes? Non, a alimentación son alimentacións, é unha alimentación absolutamente con unas características de calidad francamente mala. Se entrades nas redes que tedes aí no folletiño isto que repartimos, aí tedes, está agora desenvolvéndose esa campaña e vamos a seguir desenvolvéndola con unha serie de vídeos intentando concienciar a sociedade da necesidade de cuidar a alimentación nas residencias. Non afecta solamente as residencias, afecta, por exemplo, o programa de xantar na casa. Entendes? Que a súa calidade pode mellorar ostensiblemente. Isabel sabe moito deso, está aí colocada na última fila, sabe moito deso. Fálanos deso, Isabel. Anda, anima o asunto. O programa este vende un catering que non só vai para residencias, vai para o programa Xantar na Casa, incluso vai para escolas infantís. É unha comida 100% precociñados, requentados todos os días, aínda que inicialmente tuveron unha calidade nutricional, pois xa o proceso todo de requentarse todo eso sistemáticamente a nivel todo de calidade nutricional, incluso en como lles afecta a saúde a moitas persoas, está demostrada que é moi problemática. De feito, hai xente que o está medindo, e está o medido con moito rigor, e algunhas persoas, incluso usuarias, que detectan que o número de conservantes, os aditivos que utilizan con carácter sistemático, a calidad das materias primas, moitas cuestións que acaban dando unha alimentación moi deficitaria, a pérdida de masa corporal das persoas maiores, moitos problemas de saúde e moitas persoas que non se alimentan correctamente. Vos aquí na comarca, o mellor vistes a denuncia tamén de persoas usuarias da cociña da cociña que non hai cociña, porque en moitos sitios a cociña pechouse, aínda que hai instalacións. Por exemplo, os usuarios da Ponte Nova, moitos acababan comendo de bocadillo. Non é unha cousa rara, hai lugares de onde se a xente pode sair, acaba collendo o que pode, unhas empanadas ou uns bocadillos, porque non acaban podendo satisfacer unha necesidade básica. E esas persoas que salen, porque as persoas que se ven obrigadas a comer eso, comen hasta onde poden, e se non comen, van perdendo esa salud e esa capacidade de mobilidade e ese tipo de cuestións. Parece triste, que a día de hoxe un dos problemas, chegamos a maiores, é unha alimentación que non nos permite conservar a saúde, que nos vamos deteriorando prematuramente cando non teríamos que facelo a mellor nesa proporción se teríamos unha alimentación adecuada, e que ten que ver con todo o que dicía Paco, que é dicir, de aforrase en persoal, as persoas non son cambiadas cando deberían ser, cando necesitan o seu pañal, ou non son cambiadas de postura. E, parece triste que na sociedade que se supón que estamos na época actual, realmente os cuidados que lles damos aos nosos maiores, que se non hai problemas seremos todos o día de mañá, pois señan esas características. Entón, eu creo que o que está propoñendo as GADET é algo moi importante, necesitamos un pouquiño que moita xente se implique
que sumemos un pouco todos nesa loita que é por todos nós, non? Quero dicir, polo que é hoxe maior e polos que aspiramos a selo mañá. A ver, nós queremos xogar un dos papeles que queremos. A ver, en sanidade, unha das cousas máis importantes que sucederon a raíz do nacimiento de SOS foi precisamente que conseguimos xerar un modelo, digamos, un construto argumental de defensa do sistema público que é partillado por moita xente que opinen outras cosas de maneira moi diferente. Non sei se me estou explicando, non? E iso foi froito de xente que estábamos dentro de SOS Sanidade Pública e conseguimos que esas ideas, por exemplo, as novas formas de gestión do famoso 1597 foron apoiadas no Parlamento, solamente se opuseron dous partidos a esa norma de gestión, que é o que está permitindo a privatización, que foron no Parlamento de Madrid, que foi o Bloque e Esquerda Unida. Foron todos os demais partidos, votaron todos a favor. E incluso algúns sindicatos votaron tamén a favor, non? E apoiaron ese tema. Afortunadamente, hoxe ninguén defende xa o 1597. E iso foi posible porque dentro, por lo menos en Galicia, dentro de SOS, fomos xerando un conxunto de ideas, un corpo de ideas o suficientemente coherente, apoiado en datos, etc., que demostran que, joder, hai que parar esta locura de privatización da sanidade pública. Pois nós intentamos facer algo similar no caso da dependencia e discapacidade, de contribuir a crear ese construto intelectual de ideas, entendes, que permitan que se no futuro existe unha xunta progresista, esa xunta progresista de alguna maneira defenda a creación dunos servicios de dependencia e discapacidade realmente públicos, porque vos podo dicir unha cuestión, na situación que hai en estes momentos, o risco de que un goberno progresista faga en este campo o mismo que está facendo o PP é moi elevado, entendes? Porque simplemente son temas dos que non se sabe moi pouquiño, de verdade. O nivel de conocimiento que teñen, a ver, está cambiando as cousas a velocidades vertiginosas, afortunadamente, pero bueno, ese papel de xerar un construto ideolóxico, de unha visión de como deben de ser as cousas partilladas por moitísima xente, e xente que tiene en outros aspectos diferencias importantes. A mí me parece que unha das cousas máis importantes que intentamos abordar desde a cadena, e facelo dunha maneira unitaria. Nos creo que xogamos na creación desa plataforma que vos enseño. Que é isto? Perdón. No, que xogamos na creación desta plataforma de plataforma emerxencia e dependencia. Nos fomos un dos principales impulsores de que isto se construíra, e queremos seguir por aí. Bueno, acabamos, ¿no? Muy bien, perdonad por el rollo.